un plan estratégico do Areiro para toda a provincia que persigue que poidamos convertirnos nunha provincia productora de té. Nos consideramos que a camelia é un símbolo, é a nosa flor. Máis alá de ser un elemento que embelece, que nos identifica, que crea unha paisaxe propia, auténtica e diferente, que tamén hai aí unha opción para poder crear empresas. E ademais as plantacións de té benefician o medio, reducen a pegada de carbono, limitan a erosión de terreo e constituyen unha barreira de protección frente aos incendios. Ademais, temos outra ventaja, que podemos engadirle produtos locais naturales deshidratados, todo para dar aroma e darle un sabor diferenciado para obtener e comercializar un amplio abano de produtos personalizados da provincia de Pontevedra. Necesitamos o apoio de todas as fases, por eso queremos ser transversales. Vamos a producir, vamos a elaborar, pero vamos a necesitar de todos vos para que a elaboración chegue ao consumidor en boas condicións e con un té propio que diga a xente: este té sabe distinto, este té é fresco. A chegar máis pronto que tarde a ser a provincia que ten un té propio, que ten un té de enorme calidade e que poidan pois nacer proxectos, non? Que nos permitan manter vivo o noso rural a través da nosa flor da raíña das Rías Baixas.